Ten case 650.000 seguidores no seu Instagram e deste xeito presume da súa estadía na comarca do Salnés. O popular Goncho anda estes días pola zona para coñecer algúns dos seus principais encantos. Visitou xa varios municipios como Grove, Sanxenxo ou esta mesma mañá Cambados. Alí estivo no Pazo de Fefiñáns na compaña da presidenta da Mancomunidade do Salnés e da alcaldesa da Vila do Albariño. Alucinante, xa soy un enamorado de Galicia, llevo ya unos cuantos años viniendo porque desde que lo descubrí me encantó. Y sí que esta zona la conocía un poco con cuentagotas, pero no la conocía como en su plenitud. Y la verdad que me ha sorprendido muchísimo y me está encantando. Ademais, nos últimos días percorreu parte da variante espiritual e tamén un treito da ruta da Pedra da Auga, un turismo de natureza que, polo que nos conta, encantalle vivir sempre na compaña da súa cadela. Ya nos apetece un poco naturaleza, aire libre, libertad. Y yo creo que esto reúne todas las condiciones para poder disfrutar desde luego este verano de unas vacaciones alucinantes. As súas publicacións en Instagram están a cativar os seus seguidores, superan xa os 25.000 gústame. Muchos ya me están escribiendo que están cambiando sus planes de vacaciones para venirse para aquí y sí, un poco lo que a mí me ha pasado, que también he descubierto cosas que no sabía que estaban por aquí. A visita do Instagramer forma parte dunha acción promocional da Mancomunidade do Salnés. Nunha das accións que temos de promoción da variante espiritual, pois unha das opcións que teñamos era traer a Goncho para que fixera a nosa variante. Como sabedes, xa de sobra é pois un coñecido instagramer que ten moitísimos seguidores, que lle gusta o turismo de natureza, de tranquilidade, o turismo verde. Esta promoción está pensada en especial para un público mozo. Ainda que a Goncho siguen persoas de todo tipo de idades, efectivamente creo que este verán o que nos apetece, o que lle apetece a todo mundo despois de tantos meses complicados nos nosos domicilios, é sair, camiñar, gritar, ter tranquilidade, escoitar o sonido da auga. E isto, pois aquí o podemos ofrecer na nosa comarca, tanto na variante espiritual como na ruta do País Sarmiento. Esta tarde Goncho visitou a Illa da Arousa, mañá xa marcha, pero coa promesa de volver pasar uns días de lecer polo Salnés no vindeiro mes de agosto.